Xa están á venda as entradas para os dous espectáculos dos que se compón o ciclo de maxia do Porto do Son. O primeiro será este sábado na Casa da Cultura do Porto do Son a cargo do Mago Bituco, mentres que o día 30 será o Mago Quénez quen ofreza o seu espectáculo de ilusionismo en Portosín. A primeira das actuacións terá lugar o 23 de maio a 7:30 na Casa da Cultura de Porto do Son, onde o público poderá gozar dun espectáculo do Mago Bituco, un artista especializado en maxia familiar, humor e participación directa co público. Xa a segunda cita, que será o 30 de maio a 7:30 na Casa de Cultura de Portosín, contaremos coa actuación de Joshua Kenneth, que está aquí presente, como dixen antes, coñecido artísticamente como Mago Kenneth. Con estas dúas propostas, o Concello de Porto do Son e a súa Concellería de Cultura continúa reforzando a súa programación cultural, promovendo actividades accesibles e de calidade que fomenten a participación cidadá e a dinamización social do noso Concello. Dende o Concello destacan a gran calidade dos espectáculos dirixidos principalmente a público familiar, que terá ocasión de gozar destes dous magos de primeiro nivel sen ter que sair do Concello. Pois hoxe temos aquí a Kenneth. Kenneth é un mago galego da Coruña, de pai inglés e de nai galega, pero ele é daqui de toda a vida. Estivo traballando en Hollywood, no Castelo Máxico, e ás veces non só traballa polo mundo adiante, senón que tamén traballa na casa. Entón temos a sorte de telo por aquí. Estivo en Got Talent en España, Bulgaria, tamén estivo na China e noutros países. Sí, un gusto poder estar aquí presente. Falta o Mago Bituco, pero precisamente está traballando fora. Agora mesmo está en China, aterriza nuns días, porque xa queda nada para o seu show do sábado, aquí en Porto do Son. Isto é para que vexades que o tipo viaxa por todo o mundo e, pois, como decía ben Lidia, non só sempre vai ser viaxar e traballar fora, a veces hai que traballar aquí na casa. O bo desto é que a xente vai ver un espectáculo non de grande produción dentro do que nos permite o espazo, pero vai ver un espectáculo moi chulo sen ter que ir a unha gran cidade, non? Que poidan ver e desfrutar dun espectáculo destas dimensións pois aquí en casa, non? Así que nada, precios populares, creo que están a 12 euros a entrada na web e xa están á venta, están xa voando. As entradas xa se poden reservar a través da web entradium.com ou nas redes sociais do Concello do Porto do Son. O ciclo conta ademais co patrocinio da marca Azul de Portosín.